días. Bos días. Gracias por vir. Como te chamas? Chamo Manuela Souto Mesura. Cantos anos tes? Teño cerca de 80. No, tócate a ti. Sabes por que estás aquí? Porque vos venho dar alguna pista do teu traballo. Por qué? Explicarle vos, porque Porque é o Día da Muller Traballadora. e por que pensamos en Manola? Porque traballa moito. E que preguntas se queredes facer do traballo, a ver? Sabes? Ai, non. A que anos empezaches a traballar? Non me acordo, desde moi pequena. Ah, vale, os 5 anos. E sabes que foi os primeiros traballos que fixo? Vale. Ir cos porcos. Eso era o que te íbamos a preguntar. Como era a pregunta? Cantos traballos diferentes tiveches? Moitos. Empecé a ir cos porcos porque non había carretera, había currales. E había que ir cos porcos, marchaban. Nunca vacas. Destes traballos, cal foi o que máis te gustou? Case ningún. Pero mirade, é que tras non lle vades preguntar que tiña que facer cos porcos. Que tiñas que facer con Claro. Pasealos para que ensuciaran e despois leválos outra vez ao porteiro. E coas vacas, Manola, que facía? As vacas levábalas para que se mantuveran, para que comeran, ao pasto. Ah, tiña que levar ao prado, non? A comer, claro, Sí. as cousas. A ver, que máis tedes por aí? E agora, de que traballas? Pois agora estou retirada, non traballo de nada. Mentira. Vos credes eso, que non traballa de nada? Labradora. Ben? Labradora. De labradora traballei, pero agora son velha. Estás contenta co teu traballo? Sí, moito. Gustaríache traballar noutro traballo? Non. Non, porque a min ler nunca me gustou. Escribir tampouco. Así Pero que, tamén tens máis traballo, non só ler. bueno, pero ler nunca me gustou. Escribir tampouco, así que eu sempre tuve que traballar. Pagábanche o mesmo os homes que as mulleres? Se me pagaba o mismo. Sí. Cando ti traballabas e cando eras nova, Manolo, que che queren preguntar é se un home cobraba o mesmo que unha muller ou as mulleres cobraban Non sei, menos eu non cartos. cobraba nada. E cando levabas os porcos, as vacas e máis, non che pagaban nada. Dábanme de comer meus pais, a máis eran meus avós. Había que traballar na casa. Claro. Eu nunca fui xornal. Facíades o mesmo traballo? Os homes que as mulleres, Manolo, Sí. daquela época. Sí. Ou tiñan traballos distintos. Sí, o igual os homens que as mulleres. Eu vou cortar a monte no toxo como os homens. Como o abuelo tamén paseaba as vacas. Claro, facían o mesmo. Entón, dentro da casa Entón, facían o mesmo. tiñades os mesmos dereitos? Pois sí. Ou tiñan máis dereitos os homes que as Tiñan mulleres. os mesmos dereitos os homens que as mulleres. Os homens salían pasear e as mulleres salían tamén. Pois eso, non. Os poucos que tiñan. Xa para rematar, cando eras pequena, que querías ser de maior? Nunca tomou lesión de ser nada. Que me dis algo habería que che gustara, cando eras pequena. Traballar na terra foi o único que me gustou. Pero sempre. entón, acabaches facendo o traballo que te gustaba. Non, Bueno, Manola? sí, sí. Plantadora. Plantadora. Labradora. Agricultora. Labradora de E todo. agora? Mariñeira de todo. Mariñeira. Por que? Por que? Fuches os percebes, Manola? Sí, Eso. moito tempo. E máis a miña abuela. Tamén. Máis o abuelo de miña. Iban a buscar os percebes. Eso era moi peligroso porque había xente do mar. Máis Toda a o xente, abuelo do meu primo. toda a xente do mar sabía nadar, Manola, cando ibades ao mar. Non, porque eu iba ao mar e xa non soubo nadar nunca. Pois imaginades o peligroso que é. Ir ali as rochas, a coller os percebes, e se non sabes Hai nadar. moito que correr diante do mar para que non te pille. E facían o traballo de percebeira daquela época, Manola, facían igual, homens que mulleres, ou máis as mulleres que os homens. Igual. Facían igual, é que xa íbamos, os matrimonios xa iban homens e mulleres xuntos. Xa iban xuntos a polos percebes. A ver, que máis queríades? E agora, que eres? Maior, cando pensas deixar de traballar? Pois cando non podo, cos calzóns. Que significa eso? Ahora tes que Os explicar. calzones Ahora hai que son os explicar. calzoncillos, non as bragas.
xa cansadísima non de. Eu non a vexo parando, vos a veces parando algunha vez de traballar? No. Eu creo que non. Agora non traballo, que agora non podo traballar. A ver, Se ti mandaras, que dereito lle darías ás mulleres traballadoras? se ti mandaras, se fora presidenta de Se goberno, me mandara, pois as mulleres a que traballara daría un dereito. E a que non traballara tanto daría menos. Pero eso sería igual os homes que as mulleres, non? Non. Ti valorarías o que a xente sexa traballadora, é igual que sexa un chico ou unha chica, non? Sí, é igual que se un chico con a chica. Se Bueno, unha chica pode un saco de cemento, e un chico pode tamén, pois debería cobrar igual. moi ben. Estades de acordo con as dúas, co que acaba de decir, que un home e unha muller tería que cobrar o mesmo. E vos, o público, que di? Hai unha pregunta. Queres algunha pregunta ao público que lle quera responder a Manola do seu traballo, do que Ana fai tiña todos unha os días? pregunta. Non, e María Dolores? Eu queria lle preguntar si traballabades xuntos todos. Sí, Cando era pequena, o dis? Sí. Traballaban sí, todos porque na nós casa. éramos unha casa que éramos nove na casa. No, irmáns erades? No, éramos nove na casa. Irmáns éramos, sí. Xa, dicho, jala, toma. A miña avó tuvo 40 irmáns. Non serán moitos, non? A de sitio. Mi madriña, van ser Creo que moitos. era así. Eu creo que serán algún menos. Sí. Pero mirades, Algún será primo. Claro, Igual. será Non sei, cinco irmáns, imaginades se había que traballar nesa casa para darlle de comer a todos esos nenos. Con que anos empezaban a axudar na casa, Manola? Cando tiñan 8 ou antes xa empezaban a axudar? Cando empezaban a axudar os nenos na casa? E pois eu creo que non empezarían antes dos 8. Cando empezabas a poder camiñar e moverte e botar unha man, xa había que botar unha man na casa. Xa ir coas vacas, pasería máis onde E foi. cando tiñan A 6 marcha anos xa máis. tiñan que ir para as vacas. Claro, hoxe en día eso está permitido, que un neno novo traballe. É que foi ser vaca nunha pasería. No, eso tampouco, pero ainda así, hoxe en día non se pode, verdad? Non poden os nenos facer os traballos, ou que? Ou si que podedes? Ou non? Cal é o vosso traballo? E yo colegio. Ir ao cole, o vosso traballo. Xa non foi máis. Bueno, a ver, na casa di Manola que non facedes máis. Botades unha man na casa ou non a Sí, botades? sí, sí. Aquí. A que? Mira como A vos recoller a roupa. A doblar a roupa. A meterla na lavadora. A limpar a casa. A limpar o baño. Mira se traballa, me. Sí, pero cando Lavar o río. A lavar os carros. cando eu era pequena xa non había lavadora nas aldeas. Lavar no río. Había que lavar no río. Eu lavo no río. Sí, que debes lavar no río. Pensade que lavar no río é, se nesa casa había 5 irmáns, había uns papás, había unhas mamás, era todos os días ir a limpar a roupa de toda esa xente, era ir unha vez ao río xa estaba, unha vez a semana ao río xa acabo, ou todos os días había que estar ali. Eu intentei desatascar un desagüe. E cal foi o traballo máis difícil que tiveches, Manola? O que ti pensas que foi o máis difícil de facer, o máis duro? Eu creo que o dos percebes. O dos percebes. O dos percebes é bastante duro, pero a mí como me gustaba tanto, pois non me parecía tan duro. E cantos anos estiveches de percebeira, Manola? Moitos? Ai, tuve bastante. Os 20. Tuve bastante anos. Sí, indo percebe. A ver, cuántas? Ui, moitos, Moitos, xa non dá cabeza para contalos. O golfe. O golfe, que é o golfe? Contanos que é o Este non golfe. vou copiar na carreira que vas a apañar, eu sei que se o iba a vender. E que se fai con ese golfe? Tías. Menciñas. María Dolores, ti sabes algo do golfe? Mais parece dar as cans cando está seco. Ah, Sí, Sí, porque a papá dixo a can. Oh, bueno, só xa sabe o can de xaraño, pero eu creo que se fan mediciñas, se fanse cremas, esas cousas, verdad? En algúns sitios cómese. Hai moitas algas. Hai unha alga moi rica que probamos unha vez que fomos de excursión que se chama percebe. Sí, pero eu xa non me acordo que sería. Teño apuntado o nome, pero sabe igualito que comerse un percebe. Moi Sí, que se ya botaos me a mal. Sí, Bueno, e que? Máis preguntas? Temos máis preguntas ou deixamos a Manola que siga Xa se traballando? acababa. Eu non axudo na casa. Non botas unha man en nada? Non, yo creo que unha man Non, porque botarás. non axuda a poñer a mesa, ni a limpar, ni a nada. Pero unha pregunta, sempre estás facendo ti todo o que sempre estás facendo ti todo ou axudanche? Mira que boa pregunta. Axúdache a ler na casa ou sempre é a pobre de Manola Na sola? casa, se estou sola, xa fago todo porque xa non tenho nada que hacer.
facer. Porque non hai quen a ate quieta, non hai quen a este quieta, non pode estar quieta, Manola. Fai como a min, ten que andar todo o día facendo cousas. Aguántase ben quieta na televisión. Porque lo telediario e punto. Pero o telediario xa está. Pero son máis que o telediario leva moi pouco tempo, eu estou moito tempo na tele. Porque xa traballou moito e agora ten dereito máis a descansar. A ver, outra Se pregunta. estás enferma, sigues traballando. Pois Se sí. estou enferma non podo traballar. Pero ti, e cando tes gormos? Sou. No, digo cando tes catarro. Bueno, pois cando teño catarro, pois soume con un pañuelo. Pero quen che fai o traballo da casa logo? Nada. Nada que non hai que facer. Non hai que facer a casa, eu vexo te tender a roupa, vexo te recoller o toxo, Bueno, pero ese é un pouco un cliente deses... que cargan os seus fillos, agora botan unha man os fillos, digo eu. Claro. E tamén, antes tamén, digo, non? Eu non acepto. Bueno, Eu sí. algunha pregunta máis? Eu quero descansar. Ou non temos ninguna pregunta máis do Pero traballo? Acabaronse, as preguntas acabaronse. Creo que Acabouse o non. tempo. Creo que non. Temos ou máis? Non. No. Non? Pois damos un aplauso moi grande a Manola. Mil gracias por vir, Manola.